un veciño do lado que estaba aí ao lado dunha nave, metido na nave, sentiu o estruendo, eu estaba a 3 minutos e acerqueime aquí. É unha construción de fai máis de 45 anos que quedan ao intemperio, sin tellado por arriba, e o hormigón de hai 40 anos non é o hormigón de ahora. E subín arriba a vivenda porque a veciña do lado díxome que estaba dentro da casa e xa notei que estaba a planchada derrumbada onde la tiña o baño. O desgaste do paso do tempo e unha construción posiblemente defectuosa parecen estar detrás do derrubamento mortal do anexo dunha vivenda en Cartelle. A vítima, unha veciña de 66 anos, viúva, que vivía soa. A fatalidade fixo que o colapso da estrutura a pillara no baño que tiña nesa parte da súa propiedade. Ardeu unha casa ocupada ilegalmente no barrio da Miñoca, en Vigo. Non houbo danos persoais porque no momento do suceso non había ninguén dentro, pero o fume negro que saía asustou os veciños. Boas tardes, estamos a venres 9 de xaneiro, benvidos ao Galicia Noticias. Un encapuchado entrou roubar navalla en man nun supermercado de Rianxo. O home entrou no local, colleu un paquete de panos de mesa e puxose a cola para pagar, pero en lugar de aboar a compra, sacou a arma branca e ameazou as traballadoras mentres lles pedía que lle entregasen os cartos da caixa. Estaba cobrando, sí que me pareceu raro o que solo se lle viran os ollos, pero cando lle digo a cantidade que é, meta a no bolsillo e quita unha navalla, en plan de película, isto é un atraco, damos cartos. Tamén na Coruña houbo outro atraco nestas últimas horas. Un home vestido de muller entrou nunha xoiería situada en pleno centro da cidade. Foi a plena luz do día e marchou cun botín duns 40.000 euros en xoias. Apagamento no barrio Vigues de Teis, uns 200 veciños estiveron sen suministración eléctrica, algúns ata 5 horas. O servizo foi interrompido por unha avaría na liña. Vivendas e negocios tiveron problemas pola falta de luz, que tamén se notou na circulación ao quedar os semáforos sen electricidade. Das 5 e pico ou así, quedou como algunhas luces encendían, outras non. Faltaba unha fase ou non sei. Estábamos aí coa cea e de repente, plom, e sabimos que toda a rúa, as demais dixemos xa, pois nada, o apagón de novo. Nada, que non me encendía el motor, e claro, tuve problemas aí que non me abría despois el manual, e estou arreglando en él. Estamos en época de poda das vides, pero tamén de mantemento en xeral dos viñedos para que dean o mellor froito posible. Vexan os traballadores tan especiais que teñen en Vilanova. Son un rabaño de 25 ovellas dunha raza moi concreta que manteñen a herba a raya e de paso aboan o terreo, reducen custos, baixan a pegada de carbono e moitas vantaxes máis. A iniciativa é da adega Gran Bazán. Buscamos unha raza específica para facer isto, que é a raza Texel, que non molesta as vides, non as morde, nin as come. Entón é unha raza xa máis aceitada para esta labor. E despois outra ventaxa que teñen é que estas propias ovellas nos comen a erva, non la desbrozan e non la transforman en 24 horas en abono. Dicíalles ao comezo deste informativo que unha muller faleceu ao derrubarse unha placa da súa vivenda no concello de Cartelle. A última hora deste accidente que acontecía na tardiña de onte, ten a Xoel Rodríguez. Contanos. Sí, pois o que vos podemos contar desta hora, Raúl, boas tardes, é como quedou esa vivenda, ese anexo que teño ás miñas costas, unha estrutura de paredes de ladrillo sobre a que estaría esa placa de formigón duns 100 metros cadrados e sobre a que habería unha terraza e tamén un baño no que se atoparía supostamente a muller no momento no que aconteceron estes feitos. Foi un veciño precisamente o que deu aviso aos servizos de emerxencia pasadas as 5 da tarde, ata aquí movilizáronse entre outros corpos efectivos de Protección Civil deste concello de Cartelle e tamén bombeiros do concello de Celanova. Trataríase dunha placa de antigüedade duns 40 anos na que tamén habería filtracións de auga e todo iso xunto a outros factores puideron facer que colapsase esa estrutura. Dende un primeiro momento os veciños sospeitaban que a muller se podería atopar no interior do seu domicilio, por iso dende o comezo os esforzos dos equipos de rescate focalizáronse en retirar os cascallos para dar co corpo finalmente sen vida desta muller de 66 anos.
Chamoume un veciño do lado que estaba aí ao lado dunha nave, metido na nave, sentiu o estruendo, eu estaba a 3 minutos e acerqueime aquí. E subín arriba a vivenda porque a veciña do lado díxome que estaba dentro da casa e xa notei que estaba a planchada derrumbada onde la tiña o baño. Este home foi un dos primeiros en chegar tralo derrube á casa de Emiliana, no concello ourensán de Cartelle, onde á tarde unha placa de formigón duns 100 metros cadrados colapsou. Era unha estrutura nesa vivenda construída sobre unha corte de ladrillo. Unha construción de fai máis de 45 anos que quedan ao intemperio, sin tellado por arriba, e o hormigón de hai 40 anos non é o hormigón de agora, nin a construción de hai 40 anos non é a mesma de agora. E, polo tanto, eso vai entrando a humedad no que é as vigas e no ferro, e, bueno, pois oxido, e co peso veus abaixo. Viñeron os bomberos da Mancomunidade de Zalanova, e nós 3 voluntarios de Protección Civil estuvemos axudando e botamos sobre 4 horas para acceder á señora. A esperanza de que a muller puidera estar fora da vivenda axina se disipou. Nos atopamos ca carteira, co teléfono encima da mesa, ca cociña encendida, cas chaves postas nas portas, todo indicaba que, salvo que houbera marchado con algunha veciña aquí cerca, pois que se preveía o que pasou ao final o desenlace que estaba entre os escombros. Podemos ver claros indicios de que podría estar dentro, por exemplo, unha porta que daba acceso a esa vivenda adosada, pois faltaba, nese momento co cal pois deducimos que caíra nese momento e que estaba aberta. Un traballo pois bastante laborioso, sobre todo co risco que había de que acabara de colapsar o resto da vivenda. A veciñanza desta localidade de Pereda recibía a noticia con pesar. A vítima dun 66 anos era moi coñecida e apreciada no lugar. Ela estaba sola na vivenda, porque fai anos que quedou viuda, pero era unha muller moi sociable e moi querida na veciñanza. A muller vivía soa, pero agardaba a visita do técnico da caldeira que quedou soterrada entre os escombros. Por sorte, o home chegou algo despois. Investigan a posible relación de 2 falecementos en Santiago cunha fuga de monóxido de carbono detectada na rúa Hospitaliño. As pescudas comezaron a consecuencia da intoxicación sufrida por 2 mulleres o pasado 23 de decembro nunha vivenda desa zona. Foron trasladadas ao hospital, aínda que xa están fora de perigo. Todo indica que houbo unha fuga nunha vivenda deshabitada desa rúa. Agora investígase se o falecemento de 2 persoas de vivendas lindeiras semanas antes puido ter algo que ver. Inicialmente consideráronse mortes naturais, pero van estudar se puideron deberse tamén á mesma fuga de gas. En Vigo os bombeiros tiveron que apagar o incendio dunha casa abandonada e ocupada ilegalmente no barrio da Miñoca. Foi a xente da zona a que avisou os equipos de emerxencia cando comezaron a ver saír o fume. Patricia. Sí, o lume orixinouse nunha habitación dunha destas casas que está abandonada, pero que está ocupada por persoas sen fogar, segundo fontes policiais. Non houbo que lamentar feridos, xa que no momento no que chegaron os equipos de emerxencia non había ninguén dentro, pero sí é certo que o lume calcinou bastante mobiliario, provocando unha intensa columna de fume negro que asustou e moito os veciños deste barrio da Miñoca. Son imaxes gravadas dende un negocio situado fronte á casa ocupada na que se orixinou o lume. Y me empezó a oler mucho a humo, entonces claro, pensé que era algo de local, me asusté un poco y cuando miré para enfrente empezó a salir un humo muy negro y claro, llamé al 112. O lume comezou nunha habitación do baixo desta casa onde estas persoas acumulaban moito mobiliario e material inflamable como sofás e colchóns. Algo tenía que haber dentro porque el humo era negro, era tóxico y todo, por eso incluso nos dicen que non anduviéramos por esta zona e tal. Unha gran columna de fume que non provocou danos persoais, pero que sí obrigou a pechar locais comerciais e mesmo esta rúa fotógrafo Xaime Pacheco para que bombeiros e policía puidesen traballar. Llegó un momento que en la calle no se veía nada, estaba todo oscuro, la gente pasaba, no podíamos trabajar porque dentro había un humo horrible, tuvimos que poner toallas con agua debajo de la puerta. O incendio foi neste barrio vigués da Miñoca, xusto neste grupo de casas abandonadas en medio de altos edificios. Así levan dende hai tempo, algunhas están tapiadas sen éxito, xa que dende hai tempo é refuxio de persoas sen fogar e drogodependentes. Porque non é moi normal que ese trozo estea sin edificar, sin nada, abandonado.
De feito, é unha parcela esquecida que está nos xulgados dirimindo o seu futuro cos propietarios destes inmobles, unha zona conflitiva, segundo os veciños da zona, onde o ir e vir de drogodependentes é continuo e a plena luz do día. Entre Fulcar, si ahora ven incendios, aquí foi o primeiro que mirei. Eso ya lo sabemos porque hubo bastantes altercados, ya llamaron a la policía muchísimas veces y al parecer hay un punto de venta de droga. Hay yonkis en la casa y no sabemos la verdad si fue intencionados. Hai un mes, unha liorta entre varios ocupas rematou con 7 detidos, 3 deles acabaron hospitalizados. Mete a mano no bolsillo e quita unha navalla, en plan de película, isto é un atraco, damos cartos. Lle dixen si podía ser unha cantidad, en plan, non che vou dar toda a caixa. E el decía que, o sea, que o lle dábamos os cartos ou que entraba el a collelos. Buscan un home que entrou nunha xoiería da Coruña e fuxiu cun botín de cadeas de ouro. Empregou un método que xa vimos outras veces, pero con algún aderezo máis infrecuente, Esther. É un modus operandi bastante habitual. O home entrou na xoiería preguntando por cadeas de ouro e cando a propietaria despregou a manta cos obxectos no mostrador, deulle un tirón e saíu correndo con ela. O menos habitual sexa quizáis que era un home vestido de muller, con maquillaxe cargada, gafas grandes e un pano na cabeza. Xa estivera o día anterior no establecemento preguntando por distinta mercadoría. Hai cámaras de seguridade, segundo nos dixo a propietaria, teñen imaxe do presunto atracador desas dúas veces que entrou. A Policía Nacional investiga agora os feitos. Hoxe a Policía Científica inspeccionou e recolleu mostras no lugar. En principio non hai testemunhas, sucedeu todo contra as 8:30 da tarde, a maioría dos comercios desta rúa xa pecharan, e os poucos que se enteraron foi o escoitar os berros de auxilio da propietaria. Foi un golpe rápido, por sorte sen violencia, sen risco para ela, que aínda está pendente de formalizar denuncia por este furto. En Rianxo, un home atracou un supermercado a punta de navalla. O implicado entrou ao negocio coa cara tapada e levou varios centos de euros da caixa. Foi arrestado minutos despois do roubo tras ser identificado por unha traballadora. Pasaban poucos minutos das 4 da tarde de onte cando un home coa cara tapada entrou neste supermercado de Rianxo. Tras coller un paquete de panos de mesa, esperou a súa quenda na cola da caixa registradora, mais no momento de pagar, sorprendeu as traballadoras do negocio e os demais clientes sacando unha navalla do peto e exixindo que lle entregaran os cartos. Estaba cobrando, sí que me pareceu raro o que solo se lle viran os ollos, pero cando lle digo a cantidade que mete a mano no bolsillo e quita unha navalla, en plan de película, isto é un atraco, damos cartos. Tras tratar de negociar co ladrón e mesmo ofrecerlle comida para que desistise do roubo, as caixeiras do supermercado víronse obrigadas a deixarlle subtraer os cartos. Levou varios centos de euros, na súa maioría en billetes pequenos. O sea, eu dicíalle en plan, si queres comida, damosche comida, tal, el dicía que non, que quería os cartos, tal. A miña compañeira dicíalle en plan, vale, damosche os nós, ti sepárate da caixa. Como vin que non lle estaba chegando moito os billetes grandes, que se estaba quedando máis cos de 5 e cos de 10, quedei así un pouco parada, tal, a ver se non chegaba a coller moito, porque entre que tiña guantes non vía ben, estaba en mala postura, non daba collido ben. E nada, colleu o que pudo, un puñado, e incluso foi perdendo cartos, meteunos no bolsillo e foise. A súa fuxida da escena, o criminal cruzouse con outra traballadora que se dispuña a iniciar a súa quenda. Foi ela quen, despois de ver os vídeos da cámara de seguridade, o identificou ante a policía local que procedeu a súa detención minutos máis tarde. Trátase dun home duns 50 anos e veciño da localidade que xa é coñecido na zona por actos delituosos previos. O implicado pasou a disposición xudicial contra as 10 desta mañá para finalmente ser posto en liberdade con cargos. Houve un accidente de tráfico esta mañá no concello Pontevedrés das Neves en que bateron un coche e un autobús escolar. No turismo viaxaban 3 persoas. Foron trasladadas en ambulancia ao hospital. No bus ían unha monitora e un neno. Non sufriron feridas, pero tiveron que ser rescatados polos bombeiros a través do tellado do autobús. O sinistro tamén obrigou a cortar a circulación na estrada. Hai un accidente de autobús-vehículo en riba dunha ponte e as persoas do autobús que non poden salir del. Quedar as portas pegadas contra a barandilla que protexe a caída da ponte. Unha escaleira, subir, xa o conductor había aberto a claraboia, acceder ao autobús pola claraboia, estaban tranquilos,
estaban ilesos, o niño era que, claro, era moi pequeniño, bugullolo en brazos e, bueno, mostrábase un poquinho asustadiño, pero, bueno, tranquilizábolo e, nada, sacouse sin ningún problema. Era unha impresión xeneralizada que agora confirman os datos da DXT. 2025 non foi un bo ano canto á mortalidade nas estradas galegas. Perderon a vida 96 persoas, 6 máis ca en 2024. Esta cifra supón a máis alta dende o ano 2018, en que houbera 104, pero está moi lonxe, en todo caso, dos 380 do ano 2000. O ranking negro das estradas galegas en 2025 encabeza a provincia da Coruña con 39 mortos, seguida de Lugo con 26, Pontevedra con 20 e finalmente Ourense con 11 vítimas mortais. O xuízo polo accidente mortal ocorrido 9 de febreiro de 2023 en San Cibrao das Viñas quedou visto para a sentenza. No banco dos acusados sentou o presunto responsable do sinistro. Acolleuse o seu dereito a non declarar e renunciou á última palabra. Segundo o seu abogado, non recorda nada daquel día. O home perdeu o control do seu camión e invadiu o carril contrario. No accidente morreu un home de 58 anos e un axente da Garda Civil resultou ferido, quedándolle secuelas graves para toda a vida. Na parroquia santiaguesa de Laraño, 2 persoas quedaron feridas en 2 accidentes de tráfico en menos de 24 horas. Para os veciños, estes sinistros son unha mostra máis dos problemas de seguridade viaria que denuncian dende hai anos na zona. Quéixanse de que a estrada é moi estreita e supón un risco para vehículos e peóns. Nas últimas horas, unha colisión frontal e esta saída de vía acabaron con 2 persoas feridas na parroquia santiaguesa de Laraño. Son os últimos sinistros a sumar a unha longa lista de accidentes nesta vía, que ademais soporta unha alta densidade de tráfico. Tenemos constancia de al menos mínimo 6 heridos en este tramo de carretera. Estamos hablando de que es muy complicado que el Concello de Santiago encuentre un vial con tantos heridos y con tantos siniestros. O principal problema está no ancho da estrada, que non ten división de carrís e pola que dificilmente poden pasar 2 vehículos ao mesmo tempo. Y carece, bueno, pues creemos que del ancho adecuado para el tráfico que está soportando. El ancho, la carencia de medidas de seguridad como, por ejemplo, arcenes o aceras, y nosotros venimos también demandando pues pasos de peatones que la gente lo está solicitando. Con estas cruces, os veciños de Laraño queren advertir do perigo que corren os peóns ao circular por esta estrada sen beira rúa e sen beira vía, se, por exemplo, queren vir coller o autobús. Hay peligro. Una vecina de aquí de Casas do Monte, el año pasado le alcanzaron un vehículo con el espejo retrovisor y la tiraron. ¿Por qué? Porque no tenemos que caminar por la carretera. As queixas foron trasladadas ao Concello no mes de novembro, que dixo que estudaría o tema. Pero os veciños tárdalles que alguén poña solucións. Temen que, de seguir así, haxa que lamentar unha desgraza nesta estrada, que moitos usan como atallo para acceder ao centro de Santiago. Quedou visto para sentenza o xuízo contra un home acusado de violar 3 mulleres, unha delas menor, as que supostamente captara para traballar como camareiras nun club de citas e incitou a prostituírense. A Fiscalía mantén a petición de 71 anos de cárcere. A acusación popular, exercida pola ONG SOS Racismo, eleva a 145 anos de prisión e a defensa solicita libre absolución. A derradeira xornada do xuízo adiárase desde decembro para que puidera viaxar desde Colombia unha das vítimas para declarar, pero non se presentou. O Tribunal da Audiencia Provincial da Coruña optou por reproducir en sala a declaración que xa fixera no xulgado. Relatou que a captaran a través dun anuncio de traballo como limpadora nun club de Ordes. Asegurou que o acusado a instigou a prostituirse e que a violou en 2 ocasións, nunha delas baixo submisión química. Tamén relatou que presenciou como o acusado violaba a outra das vítimas, que era menor de idade. Dixo que as tiñan encerradas sen luz, nin agua, nin comida e que só podían sair acompañadas. Declararon a continuación os gardas civís que investigaron o caso. Corroboraron a maneira de actuar do acusado, que tomou notas de todo canto se decía en sala. Captaba as vítimas, todos en situación irregular, a través de anuncios falsos. Obrigábaos a entregarlle unha cantidade de cartos como garante para contratralos. Logo, non lles pagaba e as que prostituía encerrabas e coaccionabas para que non fuxiran. O acusado, que só contestou as preguntas do seu abogado, negou todas as acusacións. A defensa mantén a petición de libre absolución. Que aquí hai moitas sospeitas, pero non hai indicios para soster unha acusación tan importante como a que se fai, non? A acusación popular exercida pola ONG SOS Racismo pide pro acusado 175 anos de prisión.
Consideramos que ya con la prueba que se ha practicado hasta ahora ya sería suficiente para sustentar la condena que se pide por parte de la entidad. Además de los delitos de naturaleza sexual, entendemos que hay un delito de trata de personas con fines de explotación sexual, delito de detención ilegal, amenazas y coacciones. Todo además con el agravante del 22.4, porque fue contra mujeres migrantes en situación administrativa irregular. Entonces, bueno, consideramos que debe aplicarse ese agravante. A Fiscalía mantén a súa petición de 71 anos de cárcere. Hoxe entrevistamos os pais de Diego Bello no Bos Días da Galega. Están en Filipinas á espera de declarar o vindeiro 16 de xaneiro no xuízo polo asasinato do seu fillo. Contáronnos que están esperanzados en que os 3 policías acusados do crime sexan condenados a cadea perpetua. Esta é a terceira vez que estamos aquí neste país e vai ser a primeira vez que nos chamen a declarar e vai ser a segunda vez que nos topemos frente a frente cos asesinos de Diego. Tuvemos a reunión con nosos abogados e acudimos a un notario que dé a fe de que o que se declarou era o correcto. Entonces, ahora estamos á espera de que a parte contraria presente as preguntas que me van a facer o 16 no xulgado. Defender a honra de Diego, de que non era un narcotraficante, que non era consumidor de drogas, que non era poseedor de ningún tipo de arma, que todo o que fixeron foi montaxe, que son eles os que teñen que agachar a cabeza, pero primeiro mirarnos aos ollos. Bueno, a peor parte levou na Diego, evidentemente, pero eles teñen que pagar co cárcel o resto da súa vida, que é o que pretendemos chegar a conseguir. Co inicio do ano comeza tamén o tempo da poda en vides e árbores froiteiras. Hoxe fomos ao Ribeiro, onde están en plena campaña. Dende alí contaránnos como facela ben. De seguida aquí, no Galicia Noticias. Volve a neve a montaña de Lugo. Este mediodía activábase o aviso amarelo por acumulacións de neve de ata 5 centímetros. A cota sitúase nos 1000 metros. Tampouco se libran do tempo invernal na costa, onde hai aviso laranxa por ondas de entre 5 e 6 metros e polo vento. O verde volveu a asomar na paisaxe do Cebreiro tras as últimas chuvias, pero ten as horas contadas. Volve a neve á montaña de Lugo, onde se esperan acumulacións de ata 5 centímetros. Dicen que volve, no sé se volve o non. Muchísimo frío. Yo que vengo de Canarias, la verdad es que se nota bastante. Un novo episodio de frío que terá no domingo a xornada máis desapracible. Como hace frío fuera, ahora toca tomar caldo. Gallego, gallego. Nada de pizza ni de bobada. Unos buenos grelos con cachelo. Este inverno parecese un pouco os de antes, co frío e a neve como protagonistas. Houbo neve durante o Nadal e tamén no comezo de ano. Que nos foi un regalo de Reixes, porque facía moitos anos, mira de que no Cebreiro neva, pero facía moitos anos que non nevaba no Nadal. Entonces, nada, nevou todo o Nadal e o día de Reixes tamén nevou. O temporal tamén afecta a costa. Na da Coruña e Lugo hai aviso laranxa por ondas entre os 5 e os 6 metros e por vento que sopra con forza. Ante estes fenómenos, lembren manterse afastados da liña de costa, diques e paseos. Uns 200 veciños de Teis, en Vigo, quedaron sen luz nas últimas horas. O servizo foi interrompido por unha avaría na liña e quedou restablecido contra as 10:30 da noite pasada. Vivendas e negocios tiveron problemas pola falta de luz, que tamén se notou na circulación ao quedar os semáforos sen electricidade. A baixada a Ríos foi a zona máis afectada pola falta de suministración. Empezaron a notar baixadas na tensión sobre as 5 da tarde e moitos foron para a cama sen que volvera a luz. Creo que desde as 5 ou 5:30 da tarde e depois hasta la 1 polo menos fijo. Depois de aí ya non máis, que ya quedé dormido ya nada. Das 5 e pico ou así, quedou como algunhas luces encendían, outras non, faltaba algunha faso. Na Avenida de Galicia, o corte afectou os semáforos e provocou algún problema puntual no tráfico. Malia todo, nesta zona de Teis, o corte durou menos tempo. Que houve un apagón, saímos a ventana, todo o mundo igual, pero nada, os 15 minutos volveu. Un pouco, porque pilloume na hora de cerrar, na hora de pechar, estábamos en luz, estivemos como 15 minutos, 20. Hora y media, 2 horas, ponle. Pero bueno, que para limpiar y para todo te cuesta.
Hubo vivendas onde non puideron facer a cea, outros tiveron problemas para meter o coche no garaxe. Non me encendía el motor e claro, tuve problemas aí que non me abría despois o manual. O partido do Madrid, do neno e do pai. A miña sobrinha, que vive arriba, veu cantar leite abaixo que ela non tiña ten corriente, non lle funcionaba. Os máis afectados, os comercios e empresas da zona, tamén algunha cafetería que tivo que pechar. Hai que cerrar porque como non sabes cando va a volver. Foi mediodía parada a empresa e hoxe a mañán tamén costou arrancar algunhas máquinas porque había fusibles que hubo que cambiar. Non poden facer nin fotocopias, nin facer impresións, nin atender a nadie, nin cobrar. Dende o apagamento hai quen ten na casa do que botar man e hai quen tira de paciencia. Arnas e velas, e nada máis. E un foquito que tengo aí desde batería, y nada más, a esperar, y para cama. Fue tanto tiempo, estuvimos un rato tumbados en el sofá con el móvil y enseguida volvió. Naturgy di que a incidencia se debeu a unha avaría na liña, os técnicos conseguiron arranxala e restablecer a suministración sobre as 10:30 da noite. Cumprir anos é sempre unha boa noticia, pero se o aniversario comeza por 100, convértese en excepcional. Falamos do ultramarinos máis antigo da cidade da Coruña, el Riojano, que celebra este 2026 130 anos de actividade. O establecemento comezou a súa andaina na rúa Orzán 43 e cambiou a súa ubicación cando a casa na que naceu foi derrubada. O cambio non lle fixo perder a esencia, achegar aos seus clientes produtos de calidade difíciles de atopar noutros establecementos. Procuramos ter por exemplo, viños, outro tipo de mercancía que non esteña moi reflejada no súper, porque é unha competencia brutal. Entón, temos que destacar con produtos que non estén nas áreas. O Ultramarinos pasou do Riojano, o fundador, a outro propietario, e deste a familia de Isabel. O meu tío comproulle a tenda a un tío seu, o sea, a un tío avó meu. Ese señor habíalle comprado a outro señor de Coruña que anteriormente ya había comprado o fundador, con lo cual eu son a quinta generación que teño a tenda e a terceira generación familiar. Ela chegou ao Riojano con 19 anos, hai 36. A día de hoxe os clientes son como a súa familia, unha familia que quere ampliar porque mantén a esencia, pero tamén fai uso das novas tecnoloxías. Dende hai un mes conta con páxina web para dar servizo á península. Sí, para todo tipo de público, tamén que busque cousas típicas galegas, como poden ser queixos, viños, licores, produtos de cocido que vamos aí hacia o carnaval, e creo que pode funcionar ben aí. Rematada a campaña de Nadal no Riojano Miranxao, en Troido, e pensan tamén en como celebrar os 130 anos de vida, porque esta é unha idade a que nin siquera no comercial é doado chegar. Miren agora o tremendo exemplar de corvina que adquiriu un restaurante de Vigo na lonxa do Berbés. Pesa 40 kilos e foi capturada en augas portuguesas. Fixeron falta varias horas para despezala. Agora poderá degustarse a brasa e tamén en ceviche e auga chile, dous pratos típicos do Perú. É tempo de poda. No inverno detense o estado vexetativo das viñas e toca sanealas para equilibrar a produción de ácidos e obter así unha mellor colleita. Os cortes teñen que ser limpos e non moi grandes para prevenir enfermidades e as tesoiras desinfectadas entre cepa e cepa. A poda, digamos que é a labor máis importante que se desarrolla nos viñedos nesta época do ano, que nos vai condicionar tanto a produción como a sanidade ao largo de todo o ciclo productivo. No Ribeiro xa comezaron a finais de novembro coa caída da folla a podar as variedades máis tardías como a treixadura. Eliminamos a vara vella. Unha correcta poda é o primeiro paso para unha boa vendima. O cotón e a vara de produción. Coa tesoira eléctrica, un só profesional poda ata 2000 metros ao día. Coa manual, a próximos cortes teñen que ser limpos. Os cortamos sobre a yema. Sobre a yema, a última, porque
en principio entra menos enfermedades, e sí. É importante pois, tratar de non facer nin cortes de moito diámetro, nin madeira bella, desinfectar as ferramentas entre planta e planta, logo eses cortes cubrilos cun mástic ou con algún tipo de protección para que non se instalen as enfermedades de madeira. Deste xeito a cepa queda saneada e rexuvenecida. Deixei 2 cotós, 2 yemas, cara a cada lado, que van a ser as do ano seguinte, e estas son as varas de produción deste ano, que van 6 yemas máis ou menos para cada lado. Cada variedade de uva ten un xeito, trátase de manter as xemas máis produtivas para conseguir mellores acios. Miramos e facemos un conteo das varas que deron o ano pasado, miramos que de subira ben a madeira hasta arriba, que engrosaran ben, e depende deso facemos en función. Outro traballador ata as varas de produción os aramios e retira os sarmientos podados para posteriormente trituralos. Servirán de fertilizante pro terreo. En canto rematen, xa está a viña preparada para que na primavera grome o que acabará sendo viños de calidade. Unha adega das Rías Baixas puxo en marcha a experiencia do pastoreo con ovellas entre as vides para manter a raya as servas e evitar o uso de tractores e maquinaria. O obxectivo é gañar en sostibilidade reducindo a pegada de carbono. 25 ovellas pacen desde hai un par de semanas entre as viñas da adega Gran Bazán, na finca de Tremoedo, en Vilanova de Arousa. A experiencia forma parte dun proxecto máis amplo de mellora da sostibilidade, o selo de certificación Fairgreen, que tamén inclúe a reutilización da auga ou o uso de mantos vexetais. Co pastoreo buscan reducir a pegada de carbono. Nos o que buscamos é esta erva que nos cortamos, normalmente a facemos con maquinaria pesada, con tractores, con desbrozadoras. Isto, lóxicamente, genera unha huella de carbono. A forma de reducir esta huella de carbono é un pouco que este desbroce non lo fagan as ovellas en vez de a maquinaria. Esta é unha idea a 2-3 anos vista de ver como repercute a calidade do abonado con ovellas no viñedo. As ovellas son da raza Texel, oriundas dos Países Baixos, pero estas proceden dun criador de Lugo. A elección da raza non é banal, as súas características son idóneas para esta función. Non molesta as vides, non as morde, nin as come, entón é unha raza xa máis aceitada para esta labor. E despois outra ventaxa que teñen é que estas propias ovellas nos comen a erva, non la desbrozan e non la transforman en 24 horas en abono, entón eso para nós é unha ventaxa enorme. Este tipo de ovella non precisa estar estabulada e fan un pastoreo rotacional cada semana para que sexa máis efectivo. Telas durante unha semana, máis ou menos, nun recinto cerrado para que se coman toda a erva dese recinto. O primeiro que empeza normalmente é o trébol, que é o que máis lle gusta, todos os tipos de trébol, e despois continúan coas demais ervas. Entón, se estuveramos por toda a finca abertas, pois comerían o trébol de toda a finca e logo volverían a este. E así, desta forma, pois conseguimos facelo que deixen totalmente desbrozada. O pastoreo farase ata o mes de marzo, en que comezan a agromar as vides. Estamos en días de moito estudo para os universitarios galegos que despois do Nadal enfrontanse aos exames do primeiro cuadrimestre. Gran parte deles prefiren preparalos en bibliotecas. Por iso estes espazos amplían os seus horarios, pero aínda así non é nada doado atopar un oco. Estes son días complicados para atopar sitio nas bibliotecas. Están ateigadas de estudantes universitarios que xa afrontan os exames do primeiro cuadrimestre. Agora en xaneiro teño 4 exames, un xa o tiven esta mañá, e a iso estamos agora cos 3 que quedan. A ver que tal. É bastante complicado, la verdad, encontrar espazo, pero se chegas pronto, malo será. Yo, la verdad, que la puntualidad no es mi fuerte. Pero sí que tengo bastantes amigos que vienen y les digo, oye, resérvame un hueco, aunque no se pueda, pero sí, non suele haber problema con eso. Durante as vacacións de Nadal xa combinaron o turrón cos libros, aínda que non foi doado. As amigas que estudan fora e os amigos veñen a casa e queres empregar o tempo con eles, non? Pero bueno, a veces tamén hai que facer plan de biblio, despois xa tomar algo e así facer un pouco de todo. Con toda la Navidad, mis amigos, las celebraciones, ahora estoy enfermo y tal, lo llevo algo justo, pero bueno, se confía. Agora chegamos os exames e despois de estar coa familia, os amigos, estamos como coa mente noutras cousas, pero por iso vinimos á biblioteca a concentrarnos e dalo todo estes últimos días.
As bibliotecas convértense para moitos universitarios nos mellores espazos para concentrarse ou motivarse. Ter preto outros compañeiros tamén ten vantaxes. Ter alarma ás 8 e saber que teño que levantarme e vir a coller sitio e así pois non quedo na cama, nin dou voltas e emprego o tempo no que hai que facelo agora. Na biblioteca veo a todo o mundo traballando, entón iso motívame tamén a traballar a min. Na casa, por exemplo, o que ves é a cama e dices, pois vou directa pa ali, pero aquí non te queda outra que hincar os codos. No distraerme, que también me ayuda, sobre todo para poder preguntarle a mis compañeros, porque al ser la biblioteca de la facultad me es más cómodo, tengo más gente a mano que puedo preguntarles dudas y me pueden ayudar. Son días de moitas horas nas bibliotecas que tamén amplían os seus horarios para facilitarlles o estudo aos universitarios. Ata aquí o Galicia Noticias de hoxe. Deixámolos con Marta Darriba do Telexornal. Moitas grazas pola súa atención e feliz fin de semana.